Axente 1 chamando a base. Misión en marcha. Axente 2 preparado. Obxectivo descubrir os segredos do continente americano. Data clave 4 de xuño, hora 11. En punto, lugar Patio de Ceipas Covas, Meaño. Código de operación, cruzamos. A misión inclúe explorar a Patagonia, infiltrarse en Brasil, investigar en Costa Rica e mergullarse no fondo do Atlántico e moitas cousas máis. Non esquecer, cámara de fotos, ollos ben abertos e moita curiosidade. Confirmado, o acceso está aberto para todas as persoas interesadas. Axencia da Aprendizaxe convida o 4 de xuño. Non faltedes a misión!